Amigos no Mundo visita hoxe unha das cidades máis influentes de Estados Unidos. Aquí popularizáronse os rañaceos, o blues, o jazz e unha pizza moi particular. Na actualidade é un dos motores económicos do país e conta cunha poboación que é 3 veces a de Galicia. Estamos a falar de Chicago, aos pés do enorme lago Michigan, e imos coñecela a través dos ollos dos galegos que viven aquí. Benvidos a Chicago. Aí tes a placa conmemorativa onde Barack Obama doiche o primeiro bico a súa muller Michelle. Cuidado aí, Mónica, cuidado se tes vértigo, porque xa ves que este edificio onde estamos ahora mismo é a Sears Tower e ten unha peculiaridade. Non tes máis que mirar para baixo e comprobalo por ti mesma, verdad? Isto é unha prisión estatal ou federal, non estou moi seguro. O que sí que sei seguro é que fai uns meses escapáronse uns presos daqui. Este é un viño que pon Francis Ford Coppola. Sí, o director de cine. El director de cine, sí. E Alvariño, Paco en Lola, que de Cambados. Aí estamos. Oye, ensínote aquí unhas bicicletas típicas de Chicago. Como se chama? Swing. Ti andas en bicicleta? Sí, teño unha, pero non me podo permitir isto. Rubén chegou a Chicago por amor e ao instante tamén namorou da cidade. Despois do devastador incendio de 1871, os mellores arquitectos do mundo encargáronse de reconstruíla e o resultado ímolo ver de seguido. Moi bons días, Rubén. Ei, que tal, como estades? Galegos, benvidos a Chicago, a cidade máis bonita do mundo. Hola, son Rubén e son de Ortigueira. Levo aquí en Chicago 5 anos e son diseñador. Rubén, por que dis que é a cidade máis bonita do mundo? É a cidade máis bonita do mundo porque en Chicago hubo un incendio moi grande, verdad, no ano 1871, e parece ser cunha vaca arrancou cun farola de aceite en queimou toda a cidade. Todos os arquitectos os mellores do mundo viñeron aquí a reconstruir a cidade. Por iso, se ves a cidade, ten unha vista máis ou menos os edificios ao mesmo tempo. De que traballas, exactamente? Pois son diseñador, son arquitecto de interiores, estou facendo a miña propia colección de mobiliario, teño a miña empresa aquí ahora montada, como podes ver, eu necesito ter a auga preto, diña, verdad? Eu vivía en Riazor, en Coruña, e cando vivín en Londres me movín para o río ao terceiro ano porque necesito respirar auga. Estamos aquí ahora no Millennium Park, neste escenario donde podemos disfrutar de concertos ao aire libre. Bueno, é unha cidade cultural, a Orquesta Sinfónica de Chicago, unha das máis importantes de Estados Unidos, verdad? Outra das atraccións importantes aquí no Millennium Park é a nube xigante, verdad? Que en inglés é Cloud Gate. Como podedes ver, hai moito espacio entre edificio e edificio, xa que esta cidade, cando foi reconstruída, fixeron un bon traballo. E como podedes ver, é moi frecuentada polo futuro deste país. Hi, Mom! Hi, Dad! Hi, everybody! Hi, Mom! Bueno, estamos no chamado Navy Pier, verdad? É un muelle construído na auga que, bueno, empezou a ser un muelle para a construcción de camións e fábrica de coches. Hasta hubo unha cárcel aquí. Despois foi usado para a Armada. E agora, bueno, empezaron fai uns anos a poñer unhas atraccións aquí, empezou a subir o turismo e agora pois, é un dos sitios máis turísticos de Estados Unidos. E aquí en Chicago hai dous sitios moi importantes, que é este e a Magnificent Mile, que é unha milla, verdad? Toda de tendas. Entón, a xente de Estados Unidos veñen de compras e tamén veñen aquí a comer e a pasar o día porque hai unha vista do skyline moi bonita, verdad? Bueno, ahora neste día tan maravilloso
Vamos coller o bote, o barco First Lady, para mostraros esta maravilla arquitectónica que temos aquí nesta cidade, verdad? Gallegos no Mundo. Welcome to Chicago, Chicago's First Lady Architecture Tour. This girl when I was 3 years old, and what I love most, she had so much soul. She said, "Excuse me, little homie, I know you don't know me, but my name is..." Bueno, aquí como podedes ver, estes son uns edificios que son xemelos, que lle chaman aquí como a espiga de maíz. Como podedes ver, teñen os barcos debaixo, cómodos para salir polo río, teñen as 6-7 plantas primeiras do aparcamiento e as vivendas arriba, é zona residencial. Este edificio que vamos a encontrar a nosa dereita ahora é un edificio moi importante a nivel mundial, é moi importante para mí personalmente porque traballo aí. É o primeiro edificio de Art Deco e ten o seu propio código postal da extensión de terreo que ocupa. Imagina que grande é. Rubén, esa casiña? O río de Chicago o cruzan uns 55 pontes, verdad? Entonces ten un señor de seguridade para abrir ou pechar o ponte 24 horas. Este edificio que vemos ahora aquí á dereita, tuve o placer de vivir aí durante un ano coa miña muller. É o edificio do mismo arquitecto das Torres Xemelas de Nova York. Entón o home quería que naide tuveira mellor acceso ou vistas que a outra persoa que está na oficina traballando. Entón por iso usou as esquinas do edificio para poñer os ascensores e tal. As oficinas non tiñan esquina no edificio, por decirlo de alguma maneira. Bueno, este edificio que temos aquí de frente, verdad? É como un símbolo para mí porque o meu irmão canta ópera, Borja Quizas, de Coruña, e os dous estudiamos música. Entón, bueno, estuvo aquí fai un mes acompañándome e fomos a ver a ópera, non, aquí. Ahora, para finalizar o tour, me gustaría decirche que esta é unha das mellores vistas, verdad? Esta entrada do río Chicago. Maybe we could start again. Bueno, ahora vimos a un dos sitios máis visitados de Chicago. Seguídeme, por favor. Cuidado aí, Mónica, cuidado se tes vértigo, porque xa ves que este edificio onde estamos ahora mismo é a Sears Tower, ten unha peculiaridade. Non tes máis que mirar para baixo e comprobalo por ti mesma, verdad? A mí me gustan moitas alturas, o sea que non teño ningún tipo de problema. E desde aquí se poden ver 3 estados: Indiana, Michigan e Wisconsin, nun día claro como a hoxe. Inmenso, eh? Sí, no, a verdad que ten unhas vistas espectaculares. You'll find a sticky paper butterfly net underneath your seat. We're kicking, snaring to the air so you can catch the beat. We're shooting base butter on the dance floor. Rubén, que pasa aquí? Que parece unha estampida. Bueno, non vos asustedes, como a todas as cidades, verdad? O mundo ten a súa rush hour, que se chama en inglés, que é a hora punta. Ahora todo o tren, o metro, se enche durante unha hora. E despois queda outra vez como a cidade fantasma, verdad? E agora, se non vos importa, vos presentar a miña muller, porque é a razón pola que estou aquí. Hola, Coco. Aí. Ela se chama Coco, é de Chicago. Que tal? Mónica. Nice to meet you. Nice to meet you. Entendes o galego? Oh, no entiendo de gallego, pero entiendo un pouco. Moitos picos. Estiveches na terra del? Estiveches en Galicia? Have you been in Galicia? Yes, I have. I've been in Galicia. I lived there for 1.5 years. Vivíamos juntos. ¿Dónde vos coñecestes? Bueno, nos coñecemos en Londres, verdad? Fai como 9 anos, 9 anos. E vivimos en Londres, despois vivimos un ano en Galicia, ali na Coruña, e despois nos mudamos para aquí. E la de aquí, levamos aquí casi 5 anos, porque pensamos que era o mellor sitio para vivir a parexa como a nosotros, verdad? E esa é a razón pola que estou aquí. Guapísima. Gracias. Pretty. Gracias.
Bueno, ahora me gustaría moito mostraros o restaurante español, o Café Ibérico, que é un sitio moi coñecido aquí, donde se reúnen algún españóis pouquiños que hai aquí na zona do Middle West, verdad? Bueno, estamos no restaurante máis grande español, fora de España. E o dono é un cliente e amigo, e estou facendo algún diseño para a empresa del, verdad? Se chama José Lagoa, é unha persona moi interesante que veo aquí fai 35 anos. Que tal, José? Como estamos? Encantado de verte. Benvidos, que tal? Benvidos a Chicago, a Café Ibérico. Que estás tomando, José? Pois estou tomando un albariño. E como acollen aquí os produtos os americanos, os produtos galegos? Aprecianos moito. O pulpo ao principio parecíais un pouco chewy, como dicen eles, pero pouco a pouco vai entrando. Agora vendemos como máis de 2.000 kilos á semana. Carai, chewy, que quere decir? Que estaba así como goma? Como goma de masticar, exactamente. Ajá. E ti onde es? Eu son de un puebliño de A Coruña que se chama Santa Marta de Ortigueira. Home, un puebliño é un pueblo. É un puebliño. Unha vila con todas as letras. Exactamente. Esa mesma terra caer, entón, que Rubén. Sí. E que clientela tes aquí? Aquí hai unha clientela moi variada. Solamente como un 5% son latinos, menos de 1% españoles. O resto é moitos asiáticos, americanos en general, europeos en general tamén. E algún famoso? Hai algúns famosos que viñeron por aquí, como Plácido Domingo, Enrique Iglesias e algúns outros. Hombre, Darío, así me gusta. Muchas gracias. Bueno, que sepáis que Darío es el que hace que esto suceda, ¿no? Ya podéis ver que estamos aquí comiendo zamburiñas, pulpo a la gallega. Darío, ¿de dónde es? De Ortigueira. De Ortigueira tamén, pero aquí somos todos ortigueiros, que pasa? A vos sempre paramos aquí todas. Canto levas aquí? Cerca de 30 anos xa. Traballando sempre neste restaurante? Estuve antes en un par de restaurantes, pero aquí levo 22 neste mesmo xa. Mire, é bo darlles de comer aos americanos, comen ben. Encántalles o pulpiño a gallega, unhas empanadas, gozan con iso. Pois moitas grazas por alimentarnos. Non, de nada, un placer. Bueno, toda esta xente son os amigos. El naceu aquí, pero os padres son de Ferrol, fala galego perfecto. Aquí temos a xente de Chicago. Amigos son, que vou no traer para a Coruña conmigo. Aquí á dereita tedes os meus sogros, Bob, Carol. Eles xa estiveron en Santiago de Compostela, xa estiveron en Galicia, na Estaca de Bares e moitos sitios máis. Esta é a miña muller que xa vos presentei anteriormente. Eu son Rubén de Ortigueira, un saudiño máis. Ladrido, vos quero. Moitas gracias a todos. Vamos botar un brindis entonces pola televisión galega. Saúdos galegos. Coruña, un beso forte. José estudou medicina en Santiago de Compostela. Traballou en Suiza ao rematar a carreira e ao pouco foi reclamado para investigar na Universidade de Chicago. Na actualidade dá clase de medicina nun dos campus máis bonitos e influentes de Estados Unidos. Bos días, galegos! Que sorpresa! Chámome Pepiño Quintáns Auriberri, fillo de José e Zulema, nacido en Santiago de Compostela fai moitísimos anos, moitísimos. Levo aquí na Universidade de Chicago 41 anos. José, quen son estes alumnos? Estes alumnos son alumnos de bachillerato que están facendo prácticas de laboratorio. Esta universidade é importantísima. É unha das mellores universidades do mundo. E como acabaste aquí? Eu acabei aquí porque me gustaba o frío no inverno. Eu acabei a carreira de medicina en Santiago e me fui a aprender inmunoloxía a Suiza. En Suiza conocín a un profesor da Universidade de Chicago que me invitou a venir aquí e así empezou mi carreira en Chicago. Galegos no Mundos. Welcome to Chicago. Pepe, isto que é? Bueno, isto é un acuario que montei eu porque isto é un departamento de bioloxía e así os estudiantes poden ver cosas a natural. A cova de Pepiño, chama. A cova de Pepiño. Durante moito tempo a xente estaba moi intrigada por o que era o pepiño.
Mira, voy a enseñarte este póster que preparei para unhas clases que din. E aquí ves todo o universo, desde Big Bang hasta a aparición de Luca e Pepiño Quintáns aquí arriba. Este é mi último despacho. Isto é o traxe académico que uso para as funciones oficiales, que é moi popular aquí. A ver. Mira que chusquiño. E como son as cerimonias, entón? Tas podo enseñar no computador. Así empeza a procesión académica. Aí me ves a min, aí ves o amarillo, un en negro, este é da Universidade de Chicago, aqueles de Princeton. O teu é máis vistoso, máis colorido. Home, soy a persona máis popular aquí nas ceremonias. Mira, aí hasta Bill Clinton vino a verme. Fai uns anos que viño aquí a dar unha conferencia. E para que sepas, a primeira vez que se leu en galego un poema en unha destas ceremonias académicas foi un poema que eu leí en o ano 2007 de Celso Emilio. Un día voltarei na tiva terra a descansar en ti dos meus camiños, mas non te alcontarei. En min te levo, pero eu estou moi lonxe, lonxe, lonxe. E acabei o discurso tamén dicendo: saúde, compañeiros. Neste mismo sitio había un laboratorio secreto do proxecto Manhattan, e aquí foi onde Enrico Fermi hizo a primeira reacción nuclear controlada que permitió a preparación da primeira bomba atómica. Esa escultura de Henry Moore conmemora a primeira bomba atómica. É curioso, moitas veces ves autobuses cheos de xaponeses que veñen aquí a quitarse fotos. As universidades americanas teñen moitos libros, as bibliotecas son moi importantes. A de Chicago ten non sei cantos millones de libros. Isto é un diseño moderno, onde os libros están subterráneos. É moi agradable, é moi cómodo no inverno. Ver a neve desde aí dentro, estás moi calentiño. Esta universidade ten desde economistas como Milton Friedman, santos como yo, os teólogos e os biólogos moleculares, etc. Non hai líquenes como en Santiago, é un campus distinto, máis compacto. Santiago é unha universidade moito máis grande. Que recordos tes dos teus estudos de medicina ali? Eu que recordo mellor é a chuvia. Eu acórdome sempre de ir a clase de anatomía pola mañán, andando desde o Hórreo, pasando por a plaza de Obradoiro, con moita chuvia que me mollaba os pés, estar sentado na clase de anatomía cos pés mollados. Galegos no mundo, welcome to Chicago University. E mira quen está aquí. Professor. How are you? Good to see you. Good to see you. What are you up to? I'm starting to work for Sarah Kobe in Biology and Evolution. Acaba de foi alumno mío de inmunoloxía. Graduouse. How old are you? 22. Se ten emprego? Sí, vai a traballar agora, vai a hacer un ano traballando facendo investigación. E despois vai a entrar na Facultade de Medicina, vai a ser médico. Carai, e teñeno fácil aquí os que saen da facultade para topar traballo? Se eres moi espabilado como el é, e os profesores escriben boas cartas. Pois nada, seguimos pasando. Dille aí que moita sorte na vida e Good luck, thank you. Thank you, take care. Bye bye.
Bueno, Mónica, voy-te a levar a ver uns sitios que van a deixarte fascinada. En un descapotable, vaya luxo. Hombre, es que hai que vivir ben, hai que sufrir pouco. E que tes aí? Gallego. Galego. Bueno, isto é un dicionario por si necesitaba, si facía falta consultar as cousas aquí. Calquera, pouco, todo isto xa o sei. Ala, pues vamos, leña. Vamos. Vamos a xeito, non? Ok. Come on, baby, don't you wanna go? Come on, baby, don't you wanna go? Back to that same old place, sweet home, Chicago. Mira, eu xa tiña un coche, un Seat 600, cando era estudiante de medicina. Non ves aquel coche, ese é o coche da policía do servicio secreto, e ves aí as barricadas que rodean a casa do presidente Obama. Aquí hai unha placa conmemorativa, aí tes, a placa conmemorativa aí diante das flores, no sitio donde Barack Obama doille o primeiro bico a súa muller Michelle. E según poñen aí escrito, ese bico, como acababan de tomarse un helado, sabía a chocolate. Galegos no mundo, welcome to Chicago. Ahora vamos a probar outro vehículo. Xa que te gustou moito o paseiño, ahora vamos a ir en bicicleta. Moi ben. Que te parece? Que vas moito en bicicleta, entón, que eres un profesional. Un aficionado intenso. Sí. Orbea de Orca. Hola. Xa chegaches? Sí, xa cheguei. Aquí estamos, no lago Michigan. Si miras para lá, estirando o cuello, ves Corrubedo. Sí. Aquí máis cerquiña está Michigan. E ali está Indiana. E E Chicago? para allá, Chicago. Pero queda lonxe, cantos kilómetros faz? Estará 12, 13 kilómetros. Todos os días? Así estás? E a veces, 2 ou 3 veces ao día hai que estar en forma. Hai que dar exemplo como médico, non? Eso es. Mira, isto é unha identificación. Sí. Por si teño un accidente en bicicleta, como me chamo, donde vivo, como chamar a miña muller, e que era guapo antes do accidente. Para que non se confundan, porque ao mellor estou completamente estropeado, non? Mira, dis que tes muller que é americana ou galega? Non, a miña muller é americana, é psiquiatra. É a que me ten moi ben medicado, dame 3 pastillas ao día, e mentres tome as pastillas ando moi ben. Bueno, vas quedar aquí toda a vida ou veremos por alá dando clases algún día na Facultade de Santiago? No, nunca se sabe, pero eu creo que acabarei aquí como ciclista. Sí, sí. Profesional. Casi profesional. Bueno, Pepe, deixámoste que ainda se queda un bo anaco ata Chicago. Quero mandarlle un biquiño á muller máis hermosa de Pontevedra, a miña sobrina Nini Carvajales Quintáns, a perla das Rías Baixas. Adiós. Hasta sempre. Hasta sempre. Chao. Adiós. A nai de Toni é de Chicago e acabou na Coruña. El fixo a viaxe á inversa e xa leva 3 anos na cidade dos Rañaceos, onde, ademais de traballar como enxeñeiro industrial, é socio dun bar de tapas de moito éxito entre os americanos. Hola, Toni. Hola, Mónica. Benvida a Chicago.
Chámome Toni, son natural da Coruña, soy enxeñeiro medioambiental e levo aquí 3 anos. Bueno, Toni, por onde comenzamos a visita? Pois este é o centro comercial posiblemente máis antigo de Estados Unidos e non do mundo. É o famoso Marshall Fields, agora chamado Macy's. Aparte de aquí arriba é impresionante as vistas, vais estar un pouco impresionados con un edificio que é de 1907 para ser tan grande para esa época. Son moito de centro comercial aquí, non? A xente está feita para gastar diñeiro, a xente vendo traballo, sae ás 5, está todo diseñado para que a xente compre directamente. En que traballas ti? Eu traballo dirixo o programa de eficiencia enerxética para pymes, aquí para Chicago. E como son os americanos, ecolóxicos neste tema ou non? Hai xente que é máis reacia e xente que está máis co tema da axuda, pero ao final e ao cabo é ahorro de diñeiro que todo o mundo está disposto a facer. Deus, pero cantos pisos ten este? Si, non se acaba, estamos no 4 todavía, así que esperade un poquillo. Esta é a cúpula emblemática deste centro comercial. Está fabricada polo grupo de xoiería Tiffany's. Este tipo de cúpula solo poderás atopalo en sitios como París, como moito. Impresionante. Outras estrategias para tener a xente comprando sen parar, este pequeno café, tetería, restaurante, unha vez que a famosa señorita Herring dou a probar unos pasteles de polo, a xente gustoulle tanto que decidiron montar este pequeno paseo no tempo. Que era unha empregada que trouxe un pastel da casa? Trouxe no da casa, sí. Despois decidiron cobralo. E logo montaron un restaurante. Pero un negocio, como todo. Agora vonos levar a dar unha volta polos rañaceos. Que edificio é este? Este é o John Hancock. Agora é o terceiro de Chicago. Este ten 93 pisos, un restaurante e unha cafetería na azotea. Agora estamos entrando en o Magnificent Mile. É unha milla onde a xente ven a comprar. Están o Macy's, o Water Tower Place, diferentes tendas que normalmente son as máis caras da cidade, e como non un Zara. Máis adiante á esquerda temos o edificio de Burberry's, que é un edificio emblemático, é novo, está remodelado, eu creo que é un dos máis novedosos no Magnificent Mile. Este é o chamado L, o metro elevado, que é famoso porque é un dos primeiros dos Estados Unidos. O metro xiraba en torno ao centro de forma de loop, é o transporte que máis se utiliza para chegar ao centro desde os diferentes lugares da cidade. Que é isto? Isto é unha prisión estatal ou federal, non estou moi seguro. O que sí que sei seguro é que fai uns meses escapáronse uns presos de aquí. Tamén é un rañaceo? Tamén, pero non creo que se iba tan ben como en outros rañaceos da cidade. Este famoso restaurante de Michael Jordan, o xogador do Chicago Bulls. Valle ben? Eu creo que sí, non dudo. Non estive no restaurante, pero polo que me dixeran debe estar bastante ben. Esta librería nacional é moi famosa pola súa arquitectura e tamén porque rodaronse diversas películas, especialmente a de Batman. Toni, por que hai tantas escaleiras antiincendios? Pois cos famosos incendios que pasaron aquí aprenderon de estar traumatizados. E ti por que viñeches a Chicago? Pois basicamente por traballo. A miña nai naceu en Chicago. Ai, sí? Sí. Meu pai é da Coruña. Os dous viven ali desde o 76, antes de que eu fora un proxecto. Basicamente a miña nai é máis galega que eu agora mesmo. E logo? Pois eu creo que xa falará mellor galego que eu a este punto. Bueno, ti non tes mal. Ti que falarás é un bo inglés, entón. Si, o inglés é... Es bilingüe, non? Sí.
Ven conmigo, Mónica, vouche enseñar este bar que é moi curioso. Antes era un banco, este é o sótano do banco. Mirad os detalles, a cámara corazada, que é onde guardarían as súas pertenzas, as xoias, todo tipo de diñeiro. Rubén! Home, Toni, Muy guay. ¿qué tal todo, macho? ¿Qué tal todo? Mónica, Rubén. Hola, Rubén. Hola, Mónica. Encantado, ¿qué tal todo? E que pasa aquí? Eu traballo aquí de enxeñeiro industrial para a empresa Acciona de enerxías renovables, de enerxía eólica. Vai ben, a verdade, levo xa 4 anos, como biches, Chicago é unha cidade moi bonita. É moi caro vivir aquí? Bueno, en diferencia con España tampouco é moito máis caro, os salarios son un poquinho máis altos, así que iso compensa. E que relación tes con Toni? Pois con Toni, aparte de ser moi bons amigos, somos socios dun restaurante español aquí en Chicago que chamase Black Bull. Este sitio, a verdade, que está ben, pero se queredes comer finamente, comer ben, imos para lá. Imos, Toni. Veña, vamos. Veña, imos. Bueno, pues aquí chegamos, aquí o tedes. O mellor bar de tapas de Chicago, de todo Estados Unidos, diría. Pero isto está cheísimo. A reventar. Temos produtos galegos que temos, pois temos empanada, polvo a feira, tamén uns mexillóns ao vapor que están moi ricos. E despois o típico tamén, tortilla española, bueno, copiñas, Estrella Galicia, de todo un poquinho. O cliente, pois, é xente moita xente americana tamén, que está lle gustando máis a cociña galega últimamente, e tamén, pois, típicos españoles que hai en Chicago e tamén veñen por aquí. Imos vir agora, temos unha sorpresiña, Toni e Maiseu. Regresamos en un minutiño, ¿ok? Ahora mismo. A primeira sorpresa, unha empanada galega. Ai, pero ten un logo do teu vegán, moitas grazas. E a segunda sorpresa, as camisetas do Deportivo e de Lío en Río do Celta. Hai que levarse ben. Así me gusta. Este é Luis Contreras, o noso chef. Saúdos, Galicia. Aquí está Ben Dani e Ben Javi. Buenas noches. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Dani, o cerebro do restaurante. No, que va. Aquí o tedes. Saúdos, Galicia. De onde és? Eu sou de aquí, mas meu pai son de Galicia. A miña nai é de Santa Uxía de Ribeira, meu pai é de Vigo. E ti naciches aquí? Nací aquí, en el estado de Michigan. Eres emprendedor de aquí do grupo? Digamos, lo intentamos ser. O cerebro e o modelo. El quen é que quedou aí Pues en medio outro amigo. presentar? Outro amigo noso é de Javi, é de Pamplona. Hola, Javi. Hola, eu non falo galego, pero soy moi buen amigo de gallego. Bueno, Toni, Rubén, grazas por amostrarnos Chicago, moita sorte co bar e ata sempre, vale? Gracias a vos. Chao. Chao. A área metropolitana de Chicago ten máis de 8 millóns de habitantes. Silvia traballa como investigadora na cidade, pero vive no fermoso suburbio de Oak Park, unha zona residencial chea de xoias arquitectónicas e onde viviron personaxes ilustres. Moi bons días, Silvia. Hola, galegos, benvidos ao parque. Son Silvia, son de Cambados, da provincia de Pontevedra. Levo vivindo aquí 13 anos en Chicago, en 4 en Oak Park, e fago investigación en Alzheimer. Silvia, entón vives aquí? En Oak Park. Oak Park é a vila máis cercana a Chicago. Consta de 50.000 habitantes. E agora vamos a visitar a casa de Hemingway, que recibeu o Premio Nobel. É un dos escritores máis importantes de Estados Unidos e probablemente do mundo. Ernest Hemingway viveu aquí hasta os 6 anos, está en unha casa típica victoriana. Aquí temos unha foto da súa nai, moi guapa ela, que foi cantante e pintora tamén. Esta é a sala de estar, aquí onde comían, e aquí a biblioteca onde se reunían os homes despois de cenar para fumar, beber e charlar, probablemente. Esta é a cociña, e aquí temos unha cociña similar ás que temos en Galicia. Meus pais teñen unha cociña moi similar a esta, moi bonita. E aquí temos algo moi peculiar que usaban, mira, como se abre, séntaste e a lavar os platos. Esta habitación de Hemingway compartía cos outros irmáns, que eran un total de 6 irmáns. Aquí temos a habitación da nai.
Esta é a cuna, probablemente onde pasou os primeiros meses. As habitacións dos homes e das mulleres nesta época estaban separadas. Este é Ernest Hemingway, endes as dúas irmáns. Galegos do Mundo, welcome to Oak Park, Illinois. Vaya casas hai neste barrio, Bueno, son preciosas, temos diferentes estilos, pero aquí temos unha casa moi peculiar e moi importante, que é onde traballou o arquitecto Frank Lloyd Wright, que é outro personaxe moi emblemático de Oak Park. Foi o creador do diseño das casas de estilo pradera. Este é un exemplo delas. Teñen os teitos planos, baixos, e teñen moito traballo no interior de madeira. Esta casa xa ten outro estilo, non? É algo diferente, si. Ten a planta baixa de pedra e a segunda planta é de coberta de pizarra, que é bastante cara aquí. Non moi común vela, non? Así como en Ourense ou en Valdeorras, que é moi típica, non? Os teitos, non? Das casas. Ti como acabas en Estados Unidos? Vin a facer a estadía postdoc. Conocín o meu marido aquí despois dun ano e medio de estar saindo. Casime aquí e agora estou definitivamente aquí traballando aquí. Fago investigación en Alzheimer. A verdade é que é un pouco complicada, non, esta enfermedade, porque non se sabe cal é a causa ou as causas que producen Alzheimer. O que eu aconsello é comer ben, é facer exercicio, beber alcohol, pero rojo, viños rojos, non? Comer peixe grasos, non? Como a sardiña, xurel, salmón tamén. Galegos no Mundo. Welcome to Oak Park. Aquí estamos no mercado, veño casi todos os sábados. Son produtos locais das granxas locais. Tamén teñen produtos orgánicos. Hai produtos orgánicos tamén, que aquí en Estados Unidos o orgánico está moi de boga, vamos a decirlo así. Ahora vamos a comprar o millo para xantar. Can I have 5, please? É o mesmo que lle damos a las vacas ou non? No, é diferente. Ti nunca escarochaches ou que? Sí. De pequena, sí. Bueno, é parecido, non? De diferente color, bicolor. Está máis blandiño? É máis blandiño, é máis jugoso. Non é o mismo, é diferente especie o que lle das aos animales. Vamos a levar as flores para casa, para darvos a benvida. Moitas grazas. Can you cut it? Did you cut it already? Oh my gosh, you are so fast. With the chopper, yeah. Thank you so much. Bye-bye. Ala, imos. Vamos. Mira, Mónica, esta é a miña casa. É a casa un poquinho máis humilde das casas que estuvemos vendo. Esta casa tamén é de estilo pradeira, ten alrededor de 100 anos, como as que vimos de Frank Lloyd Wright. Vou deixar aquí a compra. E aquí temos o meu marido, Cristian. Hola. Hola, que tal? E a miña filla, unha delas, que a outra está en Cambados, cos avós, aprendendo galego. Como se chama? Cassandra. Que guapísima es, Sí, gracias. Fuches a Cambados, son dos avós? Sí, fuches a Galicia. Sí? Sí. E gustouche? Did you like it? Sí.
¿De dónde es? Yo soy de un suburbio en el noroeste de Chicago que se llama Palatine. Conhecemos no laboratorio cando eu estaba traballando. Foi moi curioso porque eu dixenei a Cristian que son de Galicia e el díxome que tamén era de Galicia. Pero de outra Galicia. De outra Galicia. De onde? En Europa, en el este de Europa. E ti coñeces a nosa Galicia? Oh, sí, sí. Gustache? Oh, moi... Moito? Moito. Aquí paso todos os fines de semana traballando, arreglando, cuidando as miñas plantas. Aquí temos os tomates, pimentos e leitugas que tamén plantín. E que che gusta máis, traballar investigando ou andar aquí na horta? Aquí este máis relajante, non teño que pensar moito, só teño que cavar un pouquiño e nada máis. Vouche mostrar a outra filla que está en Cambados agora, Leila. Que guapas son as túas fillas, Silvia, que vos pasa a todos con Sargadelos? Que tedes que conectarvos con Galicia con el ou que? A cerámica de Sargadelos gustame moito. Foi un regalo de miña nai, costoume un montón traela pa aquí. Tuve que embalala en unhas caixas de madeira, parecían como unha, non sei, caixas fortes. E tes un viño aí que pon Francis Ford Coppola? Francis Coppola? Sí. O director de cine? O director de cine, sí. Como vedes, Alvariño, Paco e Lola, que de Cambados. Aí estamos, da terra, das Rías Baixas. Aquí, Mónica, temos as espigas de millo, a carne. E aquí temos a ensalada de patacas que preparou o meu marido. Cristian, que? Vas ir retirarte a Galicia ou non? Oh, por suposto, Mónica. E ti queres, claro? Bueno, eu vou pa lá, encantada. Non se chega a hora? Bueno, xa estou contando os minutos. Bueno, pero mentras quedades aquí, que se xades moi felices, foi un placer coñecerte, gracias por enseñarnos esta zona tan bonita. Moitas gracias a vos. Un saludo a toda a miña familia. Venga. Adeus, adeus. Enrique leva 17 anos en Chicago e coñece moi ben a cidade. Imos ver que, ademais de admirar a súa arquitectura, podemos pasear polas súas praias de auga doce, acudir a un espectáculo de comedia americana ou ir a un mercadiño de antigüidades. Hola, Enrique. Galegos, benvido a Chicago. Hola, son Enrique, son de Santiago, levo 17 anos en Chicago, son consultor. Estamos nun mercadiño de cousas antigas, non? Sí, eu desenvolví un gusto por estas cousas porque para a miña muller, non? Pero a verdade é que eu gosto moito da historia. Entón, isto é simplemente a historia en obxetos, non? De onde é a tua muller? A miña muller é de Italia, do norte de Italia, non? O que xustifica tamén como falo, así, unha mistura de italiano, portugués. Por que portugués? Portugués, pois porque vou a Brasil, non? Frecuentemente, non? Son consultor de procesos, non? Entón, axuda a xente a facer cousas ou axuda a xente a mellorar as cousas, non? Entón, vou te contar historias, non? Como estive en Brasil, pois 2 semanas unha vez axudando ali unha siderúrgica. Tamén agora estou traballando con unha compañía de cartas de créditos, non? Axudándolles a integrar unha. Entón, un traballo interesante. Galegos no mundo. Welcome to Randolph Street Market. Oye, ensínote aquí unhas bicicletas típicas de Chicago. Esta é unha marca típica de Chicago. Como se chama? Swing. Podes ver as bicicletas moi clásicas, moi típicas do que se ven, eu penso nos filmes sempre, non? Que son bastante... andas en bicicleta? Sí, teño unha, pero non me podo permitir isto. E tes aquí, mira este sofá, Mónica, ven. A ver. Nos anos 60, ter as cousas hawaianas era o máis clásico, non? Sí, entón atopas isto, creo que chaman hiki, unha cousa así, non? Mira unha báscula desas, lembro destas en Galicia, non? Isto para cociñar aos hot dogs, non? Os perritos quentes, non? Aquí tes a típica máquina de escribir tamén, bonita. Esta de que ano é? 1920. Estas gostos, estos son bonitiñas, non? Podríamos pasar aquí horas. E aquí podes pagar con tarxeta, porque podes levar todo o mercadiño. Nos Estados Unidos o difícil é pagar con diñeiro, non? Sí. Que é o que máis che gusta e o que menos che gusta dos americanos? Dos americanos? O que me gusta é a practicidade. Son pragmáticos, resolven todo. E o que peor levas?
o feito que a xente non percibe que podes ter outra cultura, outras linguas, non? Ás veces ollante así como dicindo, que dices? Por que non falas ben, non? E tamén o feito que é moi difícil ter unha conversación un pouco profunda con un americano. De negocios, sí, moitas veces, pero de outras cousas, non, non? Pois estamos nunha das praias da cidade, non? Que é das cousas, das maravillas de Chicago, que tes a ventaxe de ter estas praias maravillosas a carón dos rañaceos, non? Obviamente é un lago de auga doce, pero séntese como o mar, non? Está quente? Sí, normalmente aquí cando estás a 30 grados a auga pode estar a 20. E que tes aí? Aquí teño a pizza típica de Chicago, non? Que podes elevar. É interesante por unha cousiña, porque é de Chicago, que naceu aquí, e porque en realidade sembra como unha torta, non? Entón, en realidade, ves a pizza que é bastante pequeniña, é suficiente para 3 persoas, non? É demasiado, non? Bueno, vamos probala, e seguramente despois teño que te facer un descanso, non? Porque... You'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is he's not your kind. Enrique, desapareceron os rañaceos? Sí, agora estamos no que se chama Old Town, que é a zoa bella que din, non, da cidade. E que faz cando non traballas? Cando non traballa, estou cos nenos, porque agora son pequenos, entón todas as actividades que poden ser o museo dos nenos, todas as actividades así que son enseñarle a andar en bicicleta, estas cousiñas que ten a infancia, non? En esta zoa, pois, tes, obviamente, os restaurantes, pero tamén estás o que se chama o Second City, non? O Second City é un lugar de comedia, non? Onde de improvisación, tes, pois, xente que fai sketch. É moi famoso porque viñeron moita xente famosa tamén no lugar, non? Imos ver un espectáculo de comedia típico de aquí de Chicago. Glass-blowing boots. Walked out the door. Care, I'm usually full of contradictory statements anyway. Chicago. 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 Sí, como vedes, os americanos ten un sentido de comedia bastante estilizado, non? Bastante... Este sitio, por certo, se chama Second City, non? Que quere dicir segunda cidade, que tamén é o alcume da cidade, que chamase... Pois, porque non pode ser a primeira cidade do país, non? Entón sempre Chicago ten esta tristeza por ser a segunda cidade, non? Porque a primeira sempre será... New York, non? Nova York. Enrique, onde rematamos a visita? Pois, queríamos mostrarvos a Union Station, que é onde filmaron a famosa película de mafia Os Intocables, non? E tamén é famosa porque eu voume. Onde vas? Para casa. Cando vas ir para Santiago? Para Santiago pronto, ¿Sí? Non sei cando, esperemos que este ano, pero pronto. Entón, que tes que coller o tren, onde vives? Eu vivo nas aforas, en unha zoa residencial, non? Que tes así a casiña, tes o xardín, e todo así moi de película, a verdade, non? Pensando no Elliot Ness. Bueno, pois foi un placer coñecerte, ata sempre, vale? Un placer é meu, galegos, coidádevos, gaciñas, ata logo, Chao.
Welcome to Chicago. Enjoy it. There's much to do and plenty of people. 20 years Navy, 47 countries, 5 languages. We love you here. Come to America. Yeah. Galegos no mundo, bienvenidos a Chicago. Welcome to Chicago. Mundo. Welcome to Chicago. Have a good day. Se fa così e poi mires para mí. Galeos no mundo. Welcome to Chicago.